Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Ola amigos de Festa en Festa, diredes vos, que fai este home aquí cunha pota de caña de pedra? Pois estou en Valga. En Valga unha festaza tremenda que teñen hoxe aquí montada, a festa da anguía e da caña do país. Así que vamos a ver outro tipo de potas e a xente disfrutando dunha gran festa que teñen hoxe montada aquí. Así que vamos a elo. Como vedes, Valga é un sitio maravilloso, teñen aquí un campo de festa que parecía un parque natural isto. E hai un montón de xogos para os rapaces, así que vamos a ver un pouco como están pasando estes cativos. Bueno, pois aquí temos a unha das persoas máis importantes desta festa hoxe aquí, porque sen este home non se fai nada. Don Antonio? Nada de nada. A conta de anos faise o maestrío. Cantos anos fai? 46 anos. Facendo? Facendo, así. E xa aprendeu antes de... Antes deso aprendín con Fermín de Sarneira, que o compañeiro é fillo. Eu aprendín delo, onde alguén había que aprender. Home, claro, é moitos anos. Isto leva moito tempo, non? Leva sempre arriba de 6, 7 horas. Madre mía. A pota que se jarda o bagullo, despois hai o serpentín, que está dentro do depósito, a máis este é a trompa. A trompa é que sale da pota e vai polo serpentín, como está chea de agua, vai entrando o vapor, despois vaise diluindo en líquido, é a forma de salir a caña. Máis importante da caña é que teña boviño ou sí, o barro calquera?
non vale calquera, non. Para facer boa caña ten que ser catalán. Que ademais o albariño, que é un dos meus bons viños, fai moi bo viño, pero a caña xa non. Pois para a tostada leva por arriba unha bolsa que hai de 22 calidades de semillas. Ese que lle dá, vai o vapor, de paso que vai pasando o vapor, vai levando os vapores, levan consigo as calidades de ervas que hai, cun xeito, porque se non logo pon a bailar o suelto, ñan que non queira. Sí, non? E facendo tamén te sube? Bueno, facendo non, porque respírase algo, pero non é o mismo como a chimpala. Probouna xa, non? Está boa? Sí, bueno, está boa, pero está demasiado fuerte ainda. Vou a ter que probar dentro dun rato, entón. Sí, ten que ser un pouquiño máis a partir de media hora, unha hora ou así. unhas das persoas que nos poderán comentar un pouco o tempo que levan facendo esta festa, porque xa son uns anos, non? Bastantes anos, ao mellor menos dos que nós quixéramos, esperemos que sea por moitos máis, pero é a 29 edición da Festa da Anguía e Mostra da Caña do País. Pensa que tía máis eu fai 29 anos non íbamos a vir á festa, Nada, porque eu teño menos, entonces nada, xa non me acordo ni como empezou a Nós temos algún máis, pero bueno, poucos. Sí, pero poucos máis, tampouco vamos ahora aquí a explicar. A caña como está? A caña está buenísima. Probáchela. Sí. A de ervas está exquisita, eu das outras non, pero da ervas está exquisita. Desta hora ainda nos pode querer un pouco en vacío, pero no momento que empeza lá a verbena, entre golpe e golpe, baile, baixa como a agua. Claro, xe agua ardiente. A anguila tamén axuda, non? A anguila tamén axuda, e a anguila hai que dar de beber tamén, que é peixe de agua. A anguila de agua, pero bueno, tamén agua ardiente sempre lleven, non? Perfecta. Sempre mellor. Esto a quen se lle ocurriría fai 29 anos isto? Puf. Pois sabe Dios, pero... É a pregunta aí, xa non sabe nadie. Pero aquela persona que se lle ocurriu, ole por eles, porque levamos 29 anos demostrando de que Valga sí que ten boas Supoño que sería para fomentar un pouco, non, o produto daqui De Valga, claro. Que os produtores das, bueno, dos que traen aquí, por exemplo, ahora mesmo para o concurso da caña, son de por aquí todos ou da Redonda, non? Porque ven de moitos sitios. Sí, a maioría dos participantes eran participantes locais, eran casi todas as cañas que participaron eran locais, e incluso os que están agora facendo a demostración pois son da terra, evidentemente. Hai que apostar polo produto local sempre. Inda que o de fora sea mellor, pero como a nós non hai ningún. Só faltaba ahora que nos viñeran, non, os de León a enseñar sobre a caña. Solo faltaría. Cada un o seu. Pois nós agora vamos a seguir a ver que... eu igual aprobo e todo. Non sei. Mira, non podes Non esperar tes media pinta hora, de si beber queres, tampouco, non me dá a cara a mí que che gusta a caña. pero ardiente... Ardiente, a partir das 12 xa verás como a queimamos e quitamos o ardiente. Ahora sí, aí, igual aprobo antes. Pois vamos a seguir por aquí con estas maravillosas xente de Valga e a ver como está isto, porque eu xa non sei, a ver como me presta.
benvidos todos a esta presentación da Festa da Anguía. En primer lugar, felicitar aquí a Silvia unha vez máis, xa tuve unha oportunidade de facelo cando foi reconocida con ese premio, e agora a felicitación porque a verdade é que estuvo, como non podía ser de outra forma, non? Con ese premio extraordinario, pois non iba a ser de outra forma tal e como estaba solta. Y darle las gracias a todos por habernos invitado a compartir estas fiestas tan tradicionales y sobre todo a escuchar a la pregonera y a escuchar y a vivir esta noche tan estupenda, rodeada de tantos amigos y tantos vecinos. Enhorabuena a todos los vecinos y que estas fiestas se celebren durante muchísimos años y que todos ustedes las vean con salud. Muchas gracias. Aquí en Valga, con el alcalde de Valga y con los vecinos, pasando una noche estupenda. A Anguía probáchela. La voy a probar ahora. Desde que dar a mellor, Sin duda, é que toda é boa, polo tanto non hai problema ningún, a que a tapa que colla vai estar boa, seguro. Sí, pois levamos 29 anos celebrando o mismo que leva este goberno intentando dirixir o mellor posible os destinos deste concello. Isto, aparte de levar moitos anos facéndoa, ven de todas as partes da comarca, porque aquí veñen cañeros de moitos sitios para o concurso que xa está sendo ahora mismo un dos concursos máis importantes de Galicia, no que é o tema da caña do país. Sí, efectivamente, o bo desto é que son cosecheiros e son dos distintos lugares que se presentan, non? Que fan as súas potas na casa, caseiras, e iso é produto directo do Concello de Valga. Estamos aquí, amigos de Festa en Festa, ca pregoeira, Tuve uns mellores expedientes de Galicia. Un dos mellores ou o mellor? Un dos mellores. O mellor expediente de Galicia, mira, esta é modesta ela. Home, porque senón como te iban chamar, claro. Xa tamén. Pero ti estudias moito? Sí, estudio moito. O sea, que ti pasas vos veranos, non? Como estudias durante o ano. Sí, os veranos son vos, sí. A disfrutalos, aquí probache la caña? No, ainda non. Deixanche probala? Sí, bueno, sí. Deixanche probala, porque claro, xa che darán a mellor, polo menos. Sí, por supuesto, sí. Tampouco fuerte ou non? Bueno. Vou ir con ela a probar a anguía.
Está boa a anguía? Sí, está moi boa. Pues vamos a ir a probar a anguila aquí con esta fenómena. Seguimos de festa, amigos. Hola amigos de Festa en Festa, pois agora sí que vos pedir un poquinho de paciencia. Vamos ir un poquinho a publicidade, mentre escoito aquí a maravillosa banda de música de Valga. E nada, estamos de volta, xa vamos a probar a anguía, vamos a probar aquí uns cócteles de caña impresionantes, así que, nada, estamos aquí. Organiza Concello de Valga. Hola Lito, como estamos? Estamos aquí. Vamos estando porque xa último día de agosto estamos xa... Dixéronme, vai haber unha festaza, e dixen, bueno, unha festa, ven a Panorama, e dixen, hostia, entón... Entón hai festa rachada, Hai festa rachada, verdad? Hasta hoxe, hasta temos un cordón de seguridade e todo, Sí, seguridade de todo. O importante, o espectáculo deste ano, que? Funciona de maravilla, a verdade é que... Aí fixéchelo a conciencia, non? A conciencia, aproveitamos que está de moda o do Remember e todo eso, e a verdade é que saleu... O vintage. Acojonante. Gran espectáculo, aparte o palco, bueno, impresionante que tendes aquí montado. A ver se non nos deixades cejos hoxe, non? No. Vas intentar? No, mira, despois baixamos un pouco de presión. É que ahora con Leza ahora cambiou tudo. Sí, pero hai que baixarlle potencia que cansa. A verdade que cansa. Amigos de Festa en Festa, ahora vamos a continuar, vamos a deixar este tema que sigan preparándose para ver o espectáculo despois á noite e vamos a ir á entrega de premios da caña do país de aquí de Valga. Estamos ahora mismo ca comida, co importante, ca anguía. Pero sabes que pasa que a anguía na vexo por ninguna parte. Entón voulle preguntar á cociñeira onde está a anguía. Hai anguía, como que non hai? Na empanada hai anguía, nas tostas hai anguía. Na escondida. Hai anguía na croqueta hai anguía tamén. Claro, é que hai que preparar non só poñer a anguía e veña... Exactamente, vai un pouco de todo, claro. Agora isto vai moi modernizado xa. Home, claro. Que fixeches hoxe? Croquetas, salpicón, empanada, tostas con anguía e, bueno, leva queixo. Sí. Non, o sea, a anguía leva... Todo o que vexamos leva anguía. Sí. Leva máis cousas. Leva máis cousas, pero a anguía sí. Eso sí. O sea que é boa de estar. Sí, está rica. Prova croqueta. Vou ter que probando. Vai probando as croquetas, non hai problema. Eu por vos fago o que faga falta. Hai máis por aí, pero bueno, prova croqueta. Bueno, pois agora temos aquí outro plato, que isto que ven sendo... Unha tosta de anguila. Leva a tosta con queixo de untar, a anguila e pois pemento morrón por riba. E se a xente que quere leva vinagre de Módena. Ide apuntando na casa, porque isto pode facelo calquera. Sí, calquera, son recetas facilísimas. Non temos o toque da cociñeira. Bueno, claro, o toque de cociñeira só ten ela, pero bueno. Vou probar por vos, eu son moi sofrido. Non moi sofrido de comer. A ver, todo xunto, non? Sí, todo xunto. Bueno, pois agora vamos a probar. Este xa é típico galego, non? A empanada. Empanada galega de toda a vida. Pero de anguía. De anguía, sin espiña. Xa limpiaron. Xa limpiamos. Eso hai que dicirlo tamén, a tostada está bonísima, Pero porque aparte tan limpiñas. Sí. Aparte comes como se fora un bocadillo, non teñen espiña ni nada, É como se a abuela que non chiquita as espinas, non? Exactamente, xusto. Todo mérito de cociñeira, as cosas como son. Masa de empanada, normal, coa cebola, con tamén pemento morrón e anguila. Bueno, a piel non lle sacamos, terás que levar un pouco de traballo. É que claro, non contaba ca piel. No, a piel sí, porque a piel ten o seu sabor e a parte entre a piel e a carne leva unha película de grasa que é o que lle dá a sustancia.
Está buenísimo. Está boa. E que máis temos por aquí? Pois despois temos croquetas de anguía e pois salpicón de marisco con anguía. Vamos. Eso Non me resisto. terás que probalo. Vamos a buscar o salpicón que está por aquí. Vamos. Non sei como va a acabar hoxe, Vaime comentando a ver. Fartuquiño, non? Pois o típico dun salpicón. Leva varias clases de marisco, ovo, cebola picada, prixel, pemento rojo e anguía, claro, por suposto. Anguía, claro. Home, Aquí todo con anguía. todo con anguía. Que tal? Buenísimo, espectacular, as cousas como son. Eu sabedes que non minto nunca. Se está bo, está bo. Se non está bo, dixía, Pois non vale. Non vale, tira con ele. Ou gustame máis unha que a outra, pero bueno, máis laboriosa é o salpicón e máis a croqueta, porque hai que amasar e todo, pero bueno. Pois non lío máis, porque teño que dar de comer a 800 personas e eu estou aquí a comer para mí solo, non pode ser. Non pode ser. Moitas gracias. Vou intentar baixar isto. Porque non sei, para comer hai que beber ou para beber hai que comer. Case mellor é comer e despois beber. Pois xa Porque que min algo. así cando bebes, ten donde caer. Pois vou a ver se eu baixo. Pois ben. Bueno, temos aquí para beber. A caña non sei onde vai, pero dende logo isto parecen todo mojitos, cousa espectacular, A ver se nos comenta aquí un pouco María, que é a encargada aquí de facer os cócteles maravillosos, Aquí en Valga, e temos un pouco de todo, non? Pois sí, fixemos con caña con aguardente branca e licor de ervas 4 propostas distintas. Temos un cóctel na que mezclamos ambas as dúas, a caña, o licor de ervas e a caña, e mezclámolo xunto cunha sidra de piña e pera para rematar. Logo fixemos unhas coas ervas de Valga, somente licor de erva, e rematámolo con un té e un pouco de xenxibre. As ervas de Valga. Ervas de Valga se chama o licor de ervas. Ah, vale. Pensei que as colleras por aí nunha... Bueno, seguramente os colleron. E logo facemos tamén con un pouco de frutos vermellos, arándanos e fresas, un sirope mezclado con aguardente branca e zume de limón. Terminámolo cunha tónica de hibiscus. Exquisito, aquí en Valga hoxe a festa xa está armada. Jefe, esto que me traes aquí... Isto está buenísimo, xa verás. Leva a base de aguardente blanca e de ervas e ademais unha sidra de pera e máis de piña. Perfecto. Bueno, esta é maravillosa, esta xente portase moi ben porque está facendo uns licores maravillosos aquí preparados con mojitos, todo tipo de bebidas e que ainda que pensedes que non, isto leva caña. O sea, é que a festa da caña da anguía, ainda que está camuflada. Vamos a seguir probando. Moi bien, pois agora vanme traer o produto estrella, non? Claro, un clásico, este é un clásico, non? Vasme comentar que vai levando. Tía Harres, que faz tía? A ver, pues sí, esto arrimadinho, lleva un poquillo de zume de limón con un poco de azúcar, orujo, bueno, orujo de base, orujo blanco y hierbabuena y listo. Lleva caña de Valga y hierbabuena de la miña horta. Ya sabemos dónde bebe la hierbabuena, que non sabíamos, dixeron aí, coñémolo nunha finca. Na horta. Queda todo na casa, logo. Todo casero, todo maravilloso, casero. todo maravilloso. Vamos a preguntarle á xente tamén a ver se lle gusta aquí o que está É verdad, é verdad. A mí encantoume, pero hai que preguntar. Está maravilloso, é a primeira vez que vimos aquí, é genial. Leva caña, alguna... Pero ese é o noso, por eso é a nosa experta da caña. Gustache máis así, non? Como sabes, é unha heroíña aquí, mira. Bueno, pero a anguía que tal está? Vámonos a probar agora. Ah, mío, temos de todo. As croquetas recoméndoches. Sí, e os outros non? Bueno, todo, pero a croqueta... Próballe unha, xa verás que rica está. A ver como está, non? A ver que nos... Aquí hai un gran catador, entendes? Esta xente sabe moito, entonces... Está boa. Está boa, verdad? Xa, recomendación. Todo de Valga é bo.
Estás collendo a receta xa para facer na casa? Sí, hombre. Ahora xa se animou. Se animou que non perda, que non perda. Tens que facer o mojito e ela faiche a croqueta. A croqueta, que Vai lle ser gusta a así. él, que lle gusta a él a croqueta. Bueno, estamos aquí cun fenómeno de Valga que conoce moitos anos xa, o noso Paco... Internacional. Paco Internacional. Internacional. Paquito, Paquito. Paquito, bueno, Paquito, pues dixen Paco porque ahora xa temos unha edad, pero bueno, Paquito será. Nada, si dis Paco non te entendo. Hoxe temos unha festaxa aquí, Hostias. Xa, Vou a rear xa outra vez. Hai que rear outro. Caña. Como ves ti aquí o tema das orquestas e os fuegos e todo isto aquí? Ben. Está preparado? Ben. Hai que botar a culpa a Geo. No, está ben, Cato ben. Eso sí, eso sí. Bueno, vamos a ir con Paco a catar un pouco por aquí a ver se encontramos unhas mulleres para bailar. Moi ben, vámonos. Estamos aquí cunha fenómena que ganou un gran premio hoxe, Pero non a toda a comunidade de veciños. Bueno, vale, ves, ti de representación. Bueno, si máis ou Pero menos. se ti veches traballando aí... Bueno, un premio teno aquí, ganeron unha bolsiña e todo. Sí. Moi etiquetado todo. Que é? Pois, que mira o que é. Te me levou moito chollo o tema. Moitísimo. Chollo, broncas e de todo. Moita bronca, non, para facer as cousas. Porque ao final de Coraches unha piscina, non? Sí, E fixemos unha casita de xogos para nenos. Eso vai quedar todo o ano? Todo. E limpiámoslo todo o ano, E mantenimiento. O sea que ao final... Aquí as parroquias limpian, non? E preparan a súa parroquia e por danlle un premio por facelo. Por facelo. A ver que premio nos trouxeron aquí. O segundo premio. O segundo premio de embellecer Valga. Amiga. De Vilarello. Sí, señor. Quen o vai facer mellor que os que están ali todos os días? Pois sí. Digo eu, limpiando todo o ano. Claro. E témolo de maravilla todo o ano. Pero quen o vai facer? Quen o vai deixar aí que quede? Digo eu. Claro. O mellor ainda por riba damos un premio. Isto, bueno. Bueno, o premio non daba moito, E pero... non che do tempo a facer a caña ainda. Tamén é verdad, sí. Chamanlle bruxo queimán hoxe, porque debía ser carmejas e van caras e dixeron aquí en Maga, como que caras? E van e trouxeron dúas máis tamén, non? A acompañarche. Sí, veñen dúas meigas auténticas de Galicia, que van os aquí a facer o camiño de Santiago por estas terras e entra un mal oullado, entonces van a botar a peste os aquí. Van a botar a peste nas anguías, na queimada, na caña, pero ao final todo vai terminar nunha purificación, porque vou facer o ben. Vou expulsalas, vou purificar. Porque senón a festa aquí da caña vai quedar aquel un pouco... Se xa miran mal, é unha cousa... Sabes? Bueno, en realidad aquí tamén estos son uns grandísimos actores e veñendo o grupo de... Somos da compañía Queiman e Pousa, e estamos co espectáculo Terras da Queimada, os aquí levando a Masia, a nosa raíz, a nosa terra, como ti ben dices. Pois nada, ahora mesmo nun ratiño vámonos ver aí queimar. Bueno, esperémonos salir todos ardendo, así que nada, vamos a deixar que se terminen de preparar, porque eles necesitan aí meterse no seu conxuro dentro, e, bueno, moitas gracias. A ver se vos dicen algo. Dan medo, estas mulleres dan medo, estas meigas, nada, vamos a deixar mellor, bueno, que viva a caña. Preparándoa porque vai vir o bruxo ahora para bendecila. Sí, ahora mismo vai vir o bruxo aí ás 12 e entonces bendice a el o bruxo. Sí, pero o chollo xa o fixeches ti? Bueno, nós empezamos a queimala un pouquiño antes. Isto basicamente como se fai, así para facelo na casa? Vale, pois é moi sinxelo. Isto botamos a caña, botamos unhas mondas de naranxa e unhas mondas de limón, un pouco azúcar,
e prendese o lume. Bueno, pois entón vamos deixar esta xente que siga preparando a queimada porque dentro de nada temos aquí ao bruxo. Entón, A ver si hai que bendecila, non? hai que bendicila. Hai que bendecila. Bueno, amigos de Festa en Festa, aquí van a ver os fuegos ahora mismo aquí en Valga, despois da maravillosa actuación do Bruxo Queima. A xente quedou encantadísima, isto está a botar por fora de xente ahora mismo a plaza. Empeza a panorama ahora mismo tamén, os fuegos aquí en Valga, maravillosa festa. Así que vamos a disfrutar un pouco destes fogos e de arranque da panorama. Estamos aquí con unos excelentes catadores que temos aquí en Valga, verdad, don Andrés? Sí, deste produto tan valorado que é aguardiente. Moitos anos probando, non? Sí, bastante. E catando tamén. E catando, mirando que todo funcione ben e repartindo, claro, que hai que repartir porque hai moito... E ahora aquí que non nos escoita nadie, Efectivamente. Estaba ben este ano a caña. Estuvo moito mellor que noutros anos xa, cada vez a mellor. Hai que exigir, hai que exigir. Con cariño faise todo, entón, xa fan ben. Todo hai que estudialo e preparalo diante con unhas calidades que superen ben o paladar. Hai que traer a xente. Este é aguardiente, porque senón xa toman na casa deles. E agora vamos a probar aquí con todos, porque agora fixeron aquí a queimada popular, estamos os poteiros preparados, así que tenemos que probarla todos. ¿Cómo está a caña? Buenísima. Buenísima, pero buenísima, bien. Boísima, boísima, boísima. Está cojonuda. Está maravillosa como a muller que é guapa. Vos catadores de moitos anos non son, non? No, bueno, xa levamos uns cuantos anos cantando, pero bueno. Desta mesma no, de outras sí. Como está hoxe? Espectacular. Está exquisita. Sí. Está moi fuerte. Que va, está cojonuda. Dá de medo, non sei se probar. Bueno. Bébese ben. É que como nunca probo alcohol. No, sí, eu tampouco. Bueno, pero ten alcohol este. Estás a tempo de empezar. Un día, non? Pero isto non ten alcohol. No, por que ten? Hombre, claro. O que máis e o que menos é catador. Sí, esto quita a gripe toda. Por iso te vai quedar a garganta mal. Bo, temos un golpiño. Se quita ya. Él quita ya tos, sí. O atragantamiento. Sí. Bueno, ahora sí, o prometido deuda, díxome que iba a probar unha caña. E vas probar a mellor queimada do mundo, a mellor queimada do país que se fai en Valga. A ritmo de panorama, además. E vamos brindar os dous, mira paga. Vamos a dar. Espectacular todo aquí preparado, os cañeiros directo a Xerra da Xerra para nós. Vamos a facer un chin por Valga e pola súa festa da guía e máis da caña. E da caña do país. E o ano que ven máis. Máis e mellor. Salud! Moi boas noites, benvidos. Queremos escoitar un grito que nos diga. Azúcar, azúcar, azúcar.
amigos de Festa en Festa. Esta festa é maravillosa, como seguro que tendes vos nos vosos pueblos, pero hoxe estábamos aquí en Valga, pero mañán podemos estar nas vosas festas, así que xa sabedes, só tedes que chamar ao 986 71 07 41 ou mandades un correo a defestaenfesta@canalriarbaixas.com. Con todo isto, que vos vou dicir? Pois que vamos a seguir disfrutando aquí desta maravillosa festa en Valga, ahora mismo tocando a Panorama, a caña está buenísima, a anguía mellor. Nos, pues bueno, eu vou me quedar un ratiño por aquí e a vos, vexo vos nas próximas festas. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade, pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus followers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. En Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. ¡Sácate de diente, rapaz! ¡Ja! Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.